Os test de saliva que enviou a Xunta ao Colexio de Vilaxoán están guardados neste armario e aí van quedar. A dirección do centro decidiu non repartilos entre o alumnado por considerar que se trata dunha medida propagandística. A xente que non está vivendo, que non é profe ou que non é alumno, escoita na radio cousas e dices, ai que ben, porque claro, ti escoitase moi ben, pero cando o pasas á práctica non ten moito sentido, é un pouco surrealista, verdad? Porque, segundo explica, a Xunta manda o equivalente ao 25% do total do alumnado. No caso deste colexio, enviaron menos de 40 para repartir entre case 160 alumnos. Di a directora, non sabría quen darllos, tendo en conta, ademais, que o protocolo de contactos estreitos ven de mudar. Entende que é unha cuestión tan seria que non se pode resolver cun sorteo. Nos chegaron 37 test, nos parece un pouco de contradición porque o protocolo COVID que dá a Xunta para a educación é que se hai un caso COVID no cole non hai contactos estreitos, entonces non sabemos moi ben a quen darlle esos test. Os test de saliva que reparte a Xunta son de balde e voluntarios. Isto quere dicir que a quen lle toque pode ou non facelo na súa casa. A directora do centro indica que no caso de ter un test para cada neno estaría disposta a repartilos, pero advirte, eles son mestres e mestras, non persoal sanitario. Eu se me dan un para cada neno, yo dou, e os pais que, porque ademais nos veñen como que lle temos que explicar aos pais como teñen que facer, porque non sei por que nos explican en 3 folios, porque non é unha proba, din eles que non é tan fácil. Eu non sei, eu non son mestra de pais, son mestra de nenos. E menos eso, últimamente, séntome de todo. Nestes momentos no Colexio de Vilaxoán contabilízanse 6 casos positivos entre a rapazada repartidos en distintas aulas. Como agora o alumnado próximo non se considera contacto estreito, a actividade lectiva está a desenvolver con total normalidade.